como esta, de unha contramanifestación, ao mesmo tempo, bueno, pois rebenta manifestación. Eu creo que hubo un pouco de todo, e a mí gustaríame, pois, xa que este programa está pegado á actualidade, pois poñelo sobre o tapete, tanto igual da oportunidade ou non da manifestación, como da oportunidade ou non das contramanifestacións, ou da maneira en que, bueno, pois hai persoas que queren reventar as manifestacións, e aquí con total liberdade, pois me gustaría que o tratásemos, non? A mí pareceme unha maneira burda de chamar a atención quen fose, porque está sendo utilizada esa manifestación polo bilingüismo, porque dicir que hai problema de bilingüismo en Galicia é para botarse a rir. Hai que dicir que non estamos para nada de acordo ca violencia, que non son as maneiras de parar unha manifestación. Partindo da base que calquera que se manifeste violentamente para defender unha idea perde a razón. Partindo desa base. Vamos a situármonos antes de nada, e que non sabíamos se o podíamos ter, posto que estaban no aeroporto, pero xa moito me temía que se lle vai retrasar o avión, porque en Galicia dá a impresión de que neste mesmo momento é imposible que ningún avión aterre, tal como están as cousas. Carlos Callón, da Mesa pola Normalización Lingüística, quixera que nos dese a súa opinión. Moi boas tardes, Carlos. Hola, moi boas tardes. Ten razón que non é moi bo día para voar. Non é bo día para voar, e aseguroche que é mellor agardar onde estés tranquiliño, tomar media dúcia de descafeinados, porque en Galicia creo que vai estar a cousa complicada agora pola tarde. Carlos, unha valoración, é dicir, eu sei que a Mesa pola Normalización Lingüística fixo no seu día, bueno, pois xa a súa interpretación desta manifestación de Galicia bilingüe, etcétera, etcétera, pero do que pasou onte, tanto da manifestación como de todo o que ocurriu en Santiago, eu quixera unha valoración pola vosa parte. Sí, a ver, en primeiro lugar, non sei ben quen o dixo, non? Pero concordamos totalmente, non? Con que calquera idea que se pode defender pola violencia, pois deslegitímase, non? A Mesa, desde logo, rexeita toda actuación violenta. Pensamos que o que mostran as imaxes tamén son accións violentas, tanto por parte de algúns minoritarios contra manifestantes, como tamén por parte da policía, que debe declarar o Ministerio do Interior, non? Pero causa mágoa tamén, sobre todo, que é o central ver xente manifestándose contra o galego na capital de Galiza, non? Unha marcha do odio, unha marcha do racismo lingüístico que lamentamos, non? Porque non é unha manifestación para defender o dereito dun grupo social, é unha manifestación para que se desampare o galego, unha manifestación para retirarlle dereitos a unha parte importante da poboación, por non dicir a todos os galegos e a todas as galegas, e, por tanto, lamentamos esa tal manifestación, pero festexamos tamén que a sociedade galega lles dese as costas, non? Porque tamén o que mostran as imaxes é un inmenso fracaso. Carlos, igual alguén di que isto, bueno, pois é grupos minoritarios, e alguén di que isto pode callar na poboación, de tal maneira que eu ainda outro día cunha boa amiga pois falaba deste tema, soábame moi peligroso o TBC. Non, é que agora impoñen o galego por decreto lei. Gustaríame que desde a Mesa pola Normalización Lingüística dixeredes algo a este respecto. Estos son frases textuales dunha amiga, é dicir... Claro, pero que o feito de recoñecer que o galego é lingua, a ver, o galego existe non porque o inventemos agora, non é que se crea TVG así de súpeto para inventar unha lingua, ou que se crea a Xunta de Galiza para inventar unha lingua. O galego é unha lingua milenaria, e os galegos e galegas non somos cidadáns de segunda, temos que ter dereito a poder utilizala con normalidade en calquera ámbito, non? É un principio básico de convivencia é recoñecer o galego como lingua propia de Galiza e como lingua cooficial. Que é o peor? Que efectivamente hai unha xente que utiliza a demagoxia dicindo que se está impondo o galego, pero na realidade que non se pode vivir en galego con normalidade en ningún ámbito, no ensino, na administración, nos medios de comunicación, no ámbito do lecer, etcétera, etcétera. E que se alguén o dubida, mesmo esa amiga, a miña proposta é que tente desde hoxe até mañá dentro de 24 horas que probe vivir en galego con normalidade en calquera cuestión, ca xestión telefónica, coa empresa do gas, se ten que casar ou facer calquera xestión no notario ou o que for, nestas próximas 24 horas que tente facelo en galego, pagar os impostos en galego, e vexa, por exemplo, na página web da Axencia Tributaria que non hai nin tan sequera opción de facermos xestións tan fundamentais e diarias no noso idioma, non? Desde a Mesa que defendemos a igualdade do galego castelán, a igualdade da lingua propia do noso país coa lingua oficial do Estado. Gracias, Carlos, e que podas virte para Galicia, pero xa cho digo, tómao con calma, que aquí está caendo o que non está nos escritos, vale? Unha aperta, moi boas tardes.
Bueno, a min de entrada chamoume a atención así unha cousa das imaxes que vi, non? Por exemplo, algúns paraugas e algunhas pancartas que me recordaban a outras manifestacións de outro tipo, do Foro de Hermoa, é dicir, sí, a da bandeira de España que hai curriña e tal, bueno, chamoume a atención de entrada eso, non? A mí o que máis me chamou a atención é que na cabeza desa manifestación os galegos contábanse cos dedos dunha man, basicamente. O sea, a que veñen? A crear unha polémica que non existe en Galicia. Porque que me veñan a decir a min que non se pode vivir en bilingüismo aquí en Galicia, cando xa está todo máis mezclado que que... O sea, eu, que recibín tortas dunha profesora porque me dice que nena máis bruta, que niña máis bruta habla en gallego. E era o galego que aprendín no meu barrio, non o galego que aprenden ahora os rapaces na escola. Que ahora temos dereito a que os nosos fillos aprendan quen queira, porque a ninguén te obligan a aprender en galego. Vale, que despois na ensinanza tes que aprender certas asignaturas en galego, pero é a lingua desta comunidade. Eu durante anos non É que aí dá a impresión, decía o Carlos, dilo ti, e dicímolo o que nos pariron en galego. Vamos a ver, é que hai un error de bulto que nos queren facer ahora comunicar con rodas e colar con roda de muiño. É que o idioma desta comunidade é o galego. E o galego estivo maltratado de por vida, a ver se se enteran dunha vez. Cando este prohibido. É que é así. E o castelán tan non está en tal que só temos que coller os periódicos que hai en Galicia. A ver cantos están en galego. As emisoras de radio, a ver cantas falan en galego. As de televisión, excepto a Televisión de Galicia, etcétera, etcétera. Pero que o castelán está en peligro. Home, por Dios. Home, por Dios. É que a mí me cabrea. Ti falabas da tua xeración, eu falo da miña, que sí que tampouco fomos criados en galego, e realmente a maioría de nós, eu penso que sentimos un pouco de vergoña por non saber falar ben a nosa lingua. Home, o teu exemplo é claro, é dicir, que eras castelán parlante cando chegaches hai 2 anos a esta productora, fixeches realmente un esforzo, eu creo, importantísimo de aprender a lingua, de mellorala cada día e tal, pero como a ti... Como a min, toda a xente da miña xeración, o único que podíamos falar en galego era a clase de lingua e literatura galega e despois as míticas asignaturas de coñecemento do medio e 2 máis que se impartían en galego. É dicir, o entorno non favorecía a normalización ou o bilingüismo. Eu simplemente comentar que todo o que levamos loitado polo galego para que salga para diante, para que se nos respeta, a xente que somos pensamos en galego, falamos en galego, e que veñan agora con isto, o sea, que me parece un paso para atrás na nosa historia. Simplemente eso. Pero moi de acordo con todos vos, pero non o defendamos con violencia, só quería decir eso. No, todo que se para nada. ter violencia na rúa, todo que sea, primeiro. reseitámolo de sempre, vamos. E despois, con respecto, ahora imos falar de nenos e, por favor, non nos engañemos. Os nenos son esponxas. Ti que dices clase, Dorotea, os nenos poden aprender das 7 idiomas, que os nenos entralle todo por aquí, procesan todo, da igual que lles aprendan en galego, en castelán ou en turco chipriota, porque o aprenden. Que estorba aos pais, non aos nenos. O bilingüismo é unha riqueza, non todo o contrario, non é unha desgracia, todo o contrario é unha riqueza. De todas maneiras, de verdad, vamos a iniciar unha campaña electoral dentro de pouco e que o idioma, o noso idioma, forme parte deso, pareceme terrible. Pareceme terrible. E ver, con perdón, non quero politizar, pero ver a Rosa Díez detrás desa pancarta, francamente... Nada máis. Me fai perder o pouco respeto que tiña por ela. É o que dicía eu antes, que está utilizando isto como propaganda do seu partido. Que como se non chegara xa unha dereita. De todas maneiras, hai unha lei de normalización lingüística que no seu día foi un pouco aquelo como os pactos da Moncloa, en que chegaron a un acordo todos, é dicir, temos que remontarnos atrás, é dicir, no tema do idioma, no tema da autonomía, no tema do concepto de país, pero bueno, en fin, eu creo que a imensa maioría teno claro. E aquí está o concepto de liberdade, para que cada quen, é que non é necesario, a min parece unha tomadura de pelo esta manifestación. No, viñan buscando o enfrentamento e o conseguiron, está claro, para que despois saia nos telexornales dicindo detidos 4 independentistas, pero que independentistas, home, que independentistas. Vamos falar de nenos e vamos falar de fervedellos.